This one or this one? Excellent. Okay. France. Spain. Well, Spain's a start. Finish. A lingua é o inglés e o mestre é irlandés, pero os alumnos son galegos e reciben clases en Peares. Trátase dunha das estadías lingüísticas no Centro de Excelencia para a Formación en Inglés que funciona no antigo poboado de Fenosa, a carón da presa de Peares. Estes son parte dos 400 estudantes que pasarán polas aulas este outono dentro dun programa da Consellería de Educación. O propio conselleiro Jesús Vázquez visitou hoxe as remozadas instalacións das vivendas dos operarios do Encoro, mudadas en aulas para aprendizaxe de inglés. No acto tamén estiveron presentes o delegado de Gas Natural Fenosa en Galicia, Manuel Fernández Pellicer, varios cargos da Consellería de Educación e os alcaldes da Peroxa, Nogueira de Ramuín e Pantón. Este último preside actualmente o consorcio que rexe esta localidade. Este ano convocáronse 400 plazas, participaron 18 centros, dada a limitación de plazas, pero o número de institutos e centros solicitantes foi moitísimo maior. E, bueno, participan á luz nos dende sexto de primaria e os 4 cursos da ESO, neste caso. Neste momento hai 77 alumnos de 5 centros, e, bueno, un pouquiño comprobar como se vai desenvolvendo o que é este programa de outono, de inmersión en inglés en outono, que como lle vimos denominando, que unido tamén a 600 plazas que convocamos nos meses de verán. A duración destes cursos son dunha semana, os de verán son de 2 semanas, neste caso vai de domingo a domingo. Bueno, pois un pouco son ese esforzo que está a desenvolver para que estos alumnos a maiores do que son as súas xornadas dentro desos centros plurilingües ou centros que teñen esas seccións bilingües, bueno, pois podan ter unhas xornadas completas de inmersión completa en inglés que reforce esas competencias lingüísticas nesta lingua estranxeira. O centro iniciou a súa andaina en novembro do ano pasado, con momentos de actividade en determinados meses. As vivendas foron rehabilitadas e acollen aulas, residencias e outros servizos e zonas de lecer próximas á presa dos Peares. Este proxecto de rehabilitación tivo un investimento de arredor de 8 millóns de euros a cargo de Gas Natural Fenosa. O balance do goberno galego arredor do seu uso educativo é optimista. A experiencia é altamente positiva, que neste sentido estamos traballando tamén dentro da nosa propia terra, estamos dispoñendo de alternativas dentro da nosa propia comunidade. Fai anos incluso se desenvolvían este tipo de cursiños, se desenvolvían fora de Galicia, pero nos posibilita poder traballar con empresas tamén da nosa casa, polo tanto, que digamos que tamén o produto que de aquí, non? Neste caso. Non é a primeira vez que se fai, a experiencia ano pasado foi satisfactoria, pero foi satisfactoria porque a todos os alumnos tamén, ademais do que esa mellora das competencias, bueno, se pasan unhas enquisas, tanto a eles como as familias e os centros, e a experiencia, bueno, na inmensa maioría ou na súa totalidade foi unha puntuación elevada. Por iso se volve a levar a cabo este ano, que a intención de poder seguir levando a cabo, dependendo tamén en todo momento da situación económica. Unha empresa privada é a encargada da organización e formación en lingua inglesa nestas instalacións. Os rapaces viven en inglés dende que se erguen ata que se deitan, no que se denomina como unha experiencia de inmersión lingüística. Ademais das actividades puramente formativas e docentes, os alumnos participan durante toda a xornada doutras iniciativas complementarias de ocio ou deporte que tamén se desenvolven na lingua inglesa. Estas actividades son as que lle permiten, ademais, coñecer o contorno en plena Ribeira Sacra, algo novidoso para moitos rapaces de diversos puntos da comunidade. O titular de Cultura e Educación fixo referencia tamén á candidatura da Ribeira Sacra para ser declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Estamos nos Peares, estamos no corazón tamén da Ribeira Sacra. Aquí estamos acompañados de 3 alcaldes, hai un cuarto que non pode estar por unha cuestión de enfermidade, pero en todo caso estamos nunha zona paradisíaca, non? Estamos nunha zona dunha gran beleza paisaxística, onde ademais todo Galicia ten o propósito, e estamos detrás delo, de conseguir, se podemos acadar esa declaración de Patrimonio da Humanidade para o que é a Ribeira Sacra. Creo que sería un
unha das mellores logros que podríamos acadar para todos os habitantes desta zona, non só como elemento de riqueza, sino tamén para preservar o que é unha das partes máis fermosas diría da Península Ibérica, pero eu diría que máis alá da propia Península Ibérica, non? Pero en todo caso o alumno pode gozar da natureza, levan a cabo actividades tamén relacionadas a maiores do que son esas aulas, levan a cabo actividades deportivas, levan actividades de xogos, están tamén traballando todos o día as competencias en base a distintos temas e, por suposto, tamén levan a cabo neste caso actividades relacionadas tamén co, digamos, descubrir, visitar, coñecer esta fermosa zona da Ribeira Sacra. Tratase dun programa gratuito para o alumnado e as familias e máis de 130 centros educativos solicitaron xa a Xunta a participación nesta experiencia. Dende o punto de vista local, os alcaldes ven neste proxecto unha oportunidade económica e turística para a zona. Así nolo contou o rexedor de Pantón, José Luis Álvarez, concello que rexe nesta quenda o Consorcio dos Peares. Hasta a fecha non tuvo moita repercusión, pero sí, eu xa estive en que empresa visitando na zona, principalmente empezamos por o Hotel Balneario Águas Santas, e entonces vamos tamén, vai ser un antes e un despois para as oficinas, digamos, de turismo rural, dado que a idea é de ter os nenos aquí, pero claro, cando os teñen os nenos, pois os pais van vir a visitalos, en Peares pois non hai onde acollelos, entonces, pois, digamos, os ayuntamientos limítrofes vamos ter, se isto funciona como nós esperamos que funcione, vamos ter suerte porque as casas rurales e os locales, digamos, hoteles ou que temos na zona, pois van sufrir unha mellora nesas condicións. Dende algúns sectores, demandábanse un pouco que isto non fosen cursos puntuais, como están sendo ata o momento, sino que houvese unha actividade máis continua ao longo de todo o ano. Vamos a ver, a empresa está neso non só facer cursos para nenos, senón que quere facer moitas máis cousas, quere facer, pois digamos, para facer tamén para monitores deportivos, logo tamén quere facer aquí campamentos de verao, quere abrir isto non só a nenos, senón a xente maior e a ejecutivos que poden tamén vir a mellorar o seu idioma, entre outras cousas, pois vai haber actividades de todas, iso alo menos é a idea que ten a empresa, ou me manifestaron, de que vai isto alargalo a outras actividades, non só a educación, senón tamén a outras actividades máis.